Ben, pois, moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas por vir a esta comparecencia que vai estar centrada, unha vez máis, nun tema que nos preocupa porque lle afecta a miles de familias no noso país e tamén a economía, como é a factura da luz, que vai experimentar nas próximas 24 horas unha das subidas máis importantes dos últimos tempos. Cal é a razón desta subida? Pois na práctica un cambio na facturación que se traduce en que as eléctricas gañan mentres as familias galegas perden, mentres perde a pequena e mediana empresa do noso país, e todo isto no medio da maior crise vivida en tempos de paz nos últimos tempos, nunha crise económica e social a que esta factura da luz pois supón unha nova pedra no camiño. Vemos como este cambio que establece pois un sistema de prezos por tramos horarios que vai provocar que a factura se dispare. Vamos a ter un tramo barato entre as 12 da noite e as 8 da mañá por a semana e tamén as fins de semanas e festivos, pero cando se producen a maior parte de consumo, de actividade económica, o que veremos é como se encarece a factura da luz. Por lo tanto, se unha familia non quere pagar máis por a luz, o que vai ter que facer é poñer a lavadora, a plancha, o lavabaixelas ou o forno nesos tramos pois que se supón que son máis baratos, é dicir, a partir das 12 da noite e das 8 da mañá. Isto é un horario, se me permitides a ironía, super compatible coa conciliación laboral e familiar e co descanso, non? Aquí vemos que calquera persoa que, pois, se despois dunha longa xornada de traballo pois quere aforrar no recibo da luz, o que ten que facer é non dormir, non? E planchar, poñer o lavabaixelas ou calquer outro electrodoméstico, como pode ser a lavadora, quitándolle horas de sono para poder facer as tarefas do fogar sen que se dispare a factura da luz. E isto vai afectar máis as mulleres porque sabemos tamén da desigualdade do reparto no ámbito pois das tarefas que se realizan no fogar. E todo isto por uns cambios a favor das eléctricas que o que lles van a permitir é maximizar beneficios, pero que van a ser unha nova volta de torca para as familias e para as PEMES. Porque vemos como os cambios na factura da luz benefician as multinacionais, pero castigan con subidas a maioría social. Castigan as familias que tiñan até agora a tarifa nocturna, neste caso hai 500.000 de fogares galegos. Para eles o incremento estimado pode chegar até o 30%, ademais do que significa tamén a hora de poñerlle patas arriba a organización das súas vidas e dos seus horarios. Esta nova tarifa vai castigar as pequenas explotacións gandeiras do noso país. Estamos falando dunhas 10.000 en todo Galiza. Sabemos que as actividades que se realizan nestas explotacións que teñen un alto consumo enerxético vanse concentrar sobre todo nos tramos horarios que pasan a ser máis caros. En terceiro lugar, hai unha penalización clara a un sector que está sufrindo como ningún outro as consecuencias desta crise, como é o sector da hostelería. Eu creo que é fácil de entender que a inmensa maioría dos bares, cafeterías e restaurantes están pechados nas horas de consumo máis barato e abertos nas horas de consumo máis caras. E, finalmente, hai tamén unha penalización ás persoas consumidoras en xeral que o ven, pois fan un cambio brutal na organización das súas vidas para poder coller as tarifas máis baratas, ou o que verán é como se incrementa dunha maneira importante a súa factura da luz. Unha vez máis atopámonos ante un desatino, ante unha injustiza que é máis grave porque ademais en Galiza o que somos son produtores netos de electricidade e vemos como nin as empresas nin as familias van ter ningún beneficio. Os únicos que saen ganando con esta reforma son as multinacionais e o lobby eléctrico. Por lo tanto, todo isto é un auténtico disparate que pasa impulsado polo Goberno do Estado, sen que o Goberno do Feijóo movera ni un só dedo para evitalo, porque efectivamente as portas do lobby eléctrico, as portas xiratorias do lobby eléctrico funcionan tanto para o PSOE como para o PP. E frente a este desatino, desde o BNG defendemos que a riqueza eléctrica ten que beneficiar as familias e as empresas galegas e por eso facemos propostas, non? A primeira é que é evidente
que isto non vai solucionarse se non se cambia a consideración da luz. A luz non pode ser un negocio para o lobby eléctrico, sino que ten que ser considerado un ben público e un sector estratégico da economía galega. Por iso, desde o BNG apostamos pola intervención pública para garantizar que se baixe o prezo da factura da luz e para frear o peso que teñen os lobbies eléctricos, e apostamos por crear en Galiza unha empresa pública galega de enerxía que empece a actuar neste ámbito e que supoña un cambio de paradigma. En segundo lugar, cada día é máis evidente que necesitamos unha tarifa eléctrica galega que lle permita ás familias e ás empresas do noso país ter un prezo máis baixo e que sexa unha compensación por o feito de que en Galiza sexamos excedentarios na produción de enerxía eléctrica. Chegou o momento en que a enerxía empece a utilizarse en beneficio do propio país, tanto para as familias como para que haxa un desenvolvemento económico. E isto pasa por unha tarifa eléctrica galega. E, en terceiro lugar, entendemos que hai que cambiar tamén esa parte que decide o Estado a través dos impostos e que ten un peso moi importante na factura eléctrica. Por iso, desde o BNG apostamos porque se reduza o IVA da luz, que pase do 21% ao superreducido do 4%, porque isto significaría considerar a luz como un servizo básico e non como un artigo de luxo, que é o que supón na actualidade, e tamén abogamos por suprimir o imposto especial de electricidade que pagamos os consumidores na factura. E, desde logo, creemos que estas son medidas que permitirían enfrentar un cambio na consideración da enerxía, na que a produción eléctrica non este en función dos lobbies, sino que este en función do interese colectivo e tamén asumindo cal é o papel que ten Galiza neste ámbito. Sobre todo, ademais, porque o que non podemos é seguir permitindo o espolio enerxético deste país. Estamos vendo como seguimos tendo na picota ao sector das electrointensivas e non hai solucións para este sector. Sin embargo, si se poñen sobre a mesa medidas que van a incrementar a factura da luz a miles de galegos e de galegas. E eu creo que hoxe hai moitas persoas que se preguntan quen goberna no Estado, o Consello de Ministros ou o Consello de Administracións das Eléctricas. Eu creo que esta é unha pregunta que se fan moitas persoas no noso país. Quen goberna realmente no Estado? O Consello de Ministros ou os Consellos de Administracións das eléctricas, que obteñen beneficios multimillonarios e onde se sentan, sobre todo, señores que cobran salarios astronómicos a costa de subirlle a factura da luz a miles de familias e pequenas e medianas empresas no noso país, cando estamos falando dun servizo básico de primeira necesidade. Creo que esta pregunta, vendo que vai pasar mañá, é máis pertinente que nunca e que se afán moitas persoas no conxunto do Estado español. Quen goberna realmente? O Consello de Ministros ou os Consellos de Administracións das eléctricas? E todo isto, mentres, ademais, en Galiza vemos como se prepara unha especie de boom eólico, onde unha vez máis o goberno de Feijóo se pon do lado das multinacionais e en contra dos intereses da maioría dos galegos e das galegas. Vemos unha vez máis ao goberno de Feijóo cómplice do espolio dos recursos naturais de Galiza, que quere relegar o noso país a ser mero produtor de materias primas, mentres os beneficios os levan outros e os prexuizos quedan para o país. Vemos, desde logo, aquí unha vez máis que neste asunto o señor Feijóo nin está nin se lle espera e parece que está máis pendente de defender o centralismo enerxético madrileño que de defender os intereses de Galiza. E eu, por a miña parte, nada máis, era o que vos quería transmitir hoxe e, en todo caso, quedo a vosa disposición por si queredes facer algunha pregunta. Bueno, nos o que sabemos é que a día de hoxe faltan 24 horas para que entre unha suba da luz e, de momento, non vemos que o goberno teña actuado e creemos que hai que ir a medidas de calado como as que enumerábamos ao inicio desta comparecencia. A luz ten que ser considerada un ben público, é necesario que exista unha tarifa eléctrica galega que lle abarate o prezo da luz ás familias e ás empresas e que nos compense tamén polos costes ambientais e sociais da gran cantidade de enerxía
que se produce en Galiza e é evidente que hai moitas decisións políticas que pagamos na factura da luz. Por eso decimos un IVA superreducido do 4% e eliminar algúns impostos que o único que están facendo pois, é encarecer un ben básico como é a electricidade. Creo que o grave é que existan esas fotos non que se mostren e que teñamos a unha parte importante do Servicio de Extinción de Incendios traballando pois sin os medios de protección axeitados. Eu creo que é unha mostra máis do desleixo que hai do Partido Popular en relación con todo o que ten que ver pois coa política forestal e a loita contra o lume, onde realmente non se está facendo o máis importante, que era traballar na prevención e dotar aos medios dos recursos suficientes para poder enfrentar os lumes. Non témolo dito moitas veces, os lumes apáganse no inverno e non no verán, e lamentablemente pois vemos a un conselleiro pois que é repetitivo non a respecto do que xa teñen feito outros antes nesta consellería e que non asumen que os incendios son un dos maiores problemas ambientais que ten Galiza e que hai que cambiar de cheo a política forestal. Non sei se hai algunha cuestión máis. Ben, pois moitas grazas.